Chiquín meu aquí tamén. Galegos. Desde Ortegal ao Miño, a colla do couciño cagamos de Vilar. Que vexa a vila podre coveira da canalla, a aldea que traballa, disposta para loitar. Antes de ser escravos, irmáns, irmáns galegos, que corra o sangue a regos desde a montaña ao val. Ergámonos sen medo, que o lume da toxeira envolva na fogueira o pazo señorial. Xa o pazo de caciques, ladróns e herexes fuxe, o redentor empuxe da alma rexional. Antes de ser escravos, irmáns, irmáns galegos, que corra o sangue a regos, dende a montaña ao val. Denantes mortas que escravas, denantes mortos que escravos. Con todas e todos vos, o portavoz nacional da nova Asamblea Nacionalista, Xosé Manuel Beiras Torrado. E eu, en nome da Nova, exhorto ás outras organizacións políticas existentes no ámbito do nacionalismo e da esquerda, do centro esquerda para a esquerda, e mesmo as organizacións de ámbito estatal que asuman o dereito á autodeterminación tal como nós o entendemos e, polo tanto, o dereito á autodeterminación do pobo galego, exhórtoas a que se hilvanen e que entre todos fagamos accións conxuntas que efectivamente acaben con este réxime para empezar ao nivel da propia autonomía galega, da autoanemia, que xa non é autonomía nin libertad personal. Entón saberemos quen está pola unidade. Saberemos quen está pola unidade. E quen, polo tanto, ten arrestos e confianza en sí mesmo suficiente como para entrar en acordos de acción conxunta sin temor a perder nin a súa identidade específica nin o seu corralito, que hai moito en bo sitio. E vou rematar porque eu prometérame a min mesmo non pasar dos 10 minutos, pero o meu reloj funciona pola vella. Debe de ser o reloj de sol. Ese proxecto común ten que ser, insisto, unha alternativa forxada no seo da sociedade civil. Creo que agora sí. Grazas, compañeiros, compañeiras do equipo de son. Dicíamos, vémonos no Parque de Belvís, no xantar e na festa autoxestionada que vamos celebrar para confraternizar, literalmente, para estar xuntas, estar xuntos, coñecérmonos e disfrutar do día de hoxe. Non perdades a forza, non perdades a alegría para sermos o antídoto. Traballade arreo. Facedes moita falta, facemos moita falta. Saúde e terra.